Vamos logo dar comezo. Moi bo día a todos e a todas. En primer lugar, quero agradecer a todos os medios de prensa que nos acompañades. De verdade, se agradece en nombre do Concello poder que nos acompañedes e poder dar traslado, poder trasladar e respostar as últimas noticias que están saindo, sobre todo no nome do novo candidato do Bloque Nacionalista, pero, sobre todo aquí a nosa posición, estando acompañado do meu grupo, que tamén quero agradecer toda a súa labor que fan durante os 7 días da semana, que, dende logo, é moito e estoulle moi agradecida. E, lóxicamente, justificando a ausencia do compañeiro Mario, que por motivos laborales non poda estar. Esta rolda de prensa a cal nos acompañades, e reitero o agradecemento, é tamén en especial para os meus veciños, para os nosos veciños e veciñas de Vimianzo, porque eles son quen nos merecen o maior respeto, e toda a información que vou a trasladar dunha maneira un tanto sintética, fago un pequeniño resumen, pero tanto cando remate ou cando consideredes ao final as preguntas, ou incluso poder probar con calquer documento que, como vedes, veño documentada, e o farei de maneira encantada de poder documentalo e explicar se en algún dos puntos non quedou o suficientemente claro. Vou empezar, temos 4 puntos a tratar, e o primeiro é sobre unhas declaracións que se fan sobre unha subvención para unhas melloras no entorno do castelo. Primeiro temos que dicir, este grupo de goberno, que non rexeitamos ningunha subvención de 600.000 euros. Nin de 600, nin de calquer outro importe. Nunca se rexeitou. Ogallá tuveramos esa subvención e pudéramos tela, e non quer dicir que traballemos no senso de que este Concello teña subvencións para a mellora do noso Concello, como así o levamos facendo nestes 3 anos e medio. Pero, dende logo, non rexeitamos ningunha subvención para esta obra que mencionan. Ademais, o podemos probar con informes da Diputación e con informes da intervención municipal que acreditan que en ningún momento. Si temos constancia de que se pagou a elaboración dunha memoria e un proxecto básico por importe de 253.958,99 euros. Eso sí é certo, porque se pagou unha factura da redacción desa memoria, pero esa memoria que no seu día o goberno anterior remitiu a Patrimonio, temos un informe desfavorable. Entón, partimos de que hai que falar con coherencia, e a continuación tamén temos un informe de asistencia técnica da Diputación por remitir unha documentación totalmente incompleta, dado que, como deberían saber, porque aquí hai 2 temas: ou non coñecen a tramitación coa administración pública, ou a mala fe non con fins electoralistas. Eu creo que está claro, porque para solicitar unha subvención son moitos os trámites que hai que facer previos, porque además este goberno ven de aprobar fai uns meses e acaban de concederlle unha subvención nominativa, e para iso hai que ter a titularidade dos terrenos ou a disponibilidade dos terrenos, as autorizacións sectoriais e a aprobación desa reserva de crédito nos orzamentos municipais. Ningún destes 3 argumentos que acabo de mencionar tiñan nin dispoñían o goberno anterior. Isto é un pequeno resumen sobre este punto. Creo que acabo de facer un pequeniño resumen. Creo que hai datos de sobra para poder demostrar que non se rexeitou en ningún momento, pero que xa non pudo existir. Este expediente non existiu. Naciu con un proxecto básico que, no momento que veu ese informe desfavorable, aí o deixaron eles mesmos, porque estamos falando de setembro de 2018. Eso como primer punto sobre esa subvención que non existiu e que non hai, de feito, ningún documento da propia Diputación, donde o cal nunca se formalizou, nin incluso as arcas municipais tiñan a disponibilidade dese diñeiro. Agora, o seguinte punto, se me permitides, que tamén é algo que se menciona, e con isto tamén aproveito que a nosa intención é do grupo de goberno é de dar as explicacións aos nosos veciños e veciñas, é dar por rematado, porque a nosa labor aquí, a nosa prioridade é traballar para construir un Vimianzo mellor. Entón, outro dos puntos que tamén nos fan mención aquí, neste caso, o novo candidato do Partido do Bloque Nacionalista Galego, é sobre a compra duns terreos para a futura praza de Carantoña. Algo que, cando este grupo de goberno chegou ao Concello 15 de xuño de 2019, o único que atopou foi unha reserva de crédito. É dicir, algo que se pode facer en calquer momento, pero unha reserva de crédito de 22.200
e que ese diñeiro, digamos, daría para comprar nin o 50% desas parcelas, vale? Porque en superficie esta futura praza vai a contar con 10.000 metros cuadrados. Ese RC naquel día, RC é unha reserva de crédito que ningún outro trámite se fixo. Os trámites están aquí, vedes? Estos son as escrituras de que este goberno, despois de facer un levantamiento topográfico, de poder obter os documentos, os títulos de propiedade, os contratos privados de cada un desos propietarios, desas 25 fincas que precisamos para sumar estes 10.000 metros cuadrados, aquí é onde está o traballo. É dicir, cando este goberno vai a notaría, formaliza unha escritura, para cada unha delas, de cada un desos títulos, que, teño que decir, foi un traballo moi laborioso, porque dende exactamente setembro do 19 ata agosto do 2020 tivemos para poder conseguir esos títulos de propiedade, contratos, como decía, toda esa documentación, vendo a dificultade que os datos que obraban non eran coincidentes da realidade, como sabemos, o catastro non coincide todo iso que sabemos que pasa no noso territorio galego, lóxicamente tamén en Vimianzo, contratamos un servicio externo para poder facer eses trámites do levantamiento topográfico, poder facer coincidir. No momento que nos reunimos cos veciños, que acordamos esa compra, así que tuvemos todos os documentos, fomos en fechas distintas fomos adquirindo. Desas 25 parcelas, a día 12 teño aquí 22 escrituras cos seus correspondentes cheques, polo tanto, preparamos esa reserva de crédito necesaria para a compra total, que estamos a falar de máis de 40.000 euros, e fomos adquirindo, a espera de uns pequenos trámites que nos faltan para completar 3 fincas máis e obter o total das 25 parcelas, proceder a unha agrupación total e a partir de aí poder conseguir, lóxicamente, a partida presupuestaria necesaria para poder empezar a executar de maneira no máis inmediato que podamos e poder facer realidade esa praza e ese aparcamento na parroquia de Carantoña. E agora, se me permitides tamén, pasamos ao punto 3, que tamén vimos nas noticias, parece que este goberno non quere comprar os terreos para adquirir os terrenos para esos 8 dólmenes que temos aquí no noso concello e poder ter ser titulares, digamos, desas parcelas. Recordarlle ao goberno anterior, o señor Antelo, o novo candidato, que parece que aquí temos moitos mensajeros, isto, Parque do Megaltismo, está levado a cabo pola Diputación. É dicir, aquí hai un consello, unha dirección de comunidade intermunicipal do cal nos dirixe a Diputación, do cal tivemos durante estes 3 anos e medio moitísimas reunións e, se me permitides, vou a facer só lectura dunha sesión que tuvemos na cal eu son partícipe, membro, lóxicamente, en representación do Concello de Vimianzo, e onde se conclúe o deputado Xosé Regueira chegando aos seguintes acordos. É dicir, se esta acta é do 29 de novembro, aquí se conclúe porque é a Diputación, xunto aos seus, neste caso, intervención e patrimonio, sección de patrimonio, a que nos dá as órdenes, é dicir, as indicacións. O Concello de Vimianzo, da que queira, non pode comprar. Digamos, a financiación é por parte da Diputación e que nos ten que dar as indicacións, as órdenes e, lóxicamente, isto conleva a todo un proceso de informes do Departamento de Fiscalización, de Intervención da Diputación Provincial, é dicir, temos que atender a esas indicacións. Nós non podemos, o Concello de Vimianzo, ir por libre a comprar, que máis nos gustaría, pero isto é subvencionado pola Diputación. A día de hoxe, cando eu empecé a ir a estas reunións, se falaba de que nos iban a subvencionar e nós adquiríamos, e logo, a continuación, dado uns informes de intervención, nos dicen que non, que vai adquirir a propia Diputación, e o método a decide el en base a esas recomendacións ou a eses informes de intervención. E para concluir este punto, aquí nunha acta,
se di, conclúe este punto do deputado Xosé Regueira, chegando aos seguintes acordos. Realizar o estudo de todos os terreos e adquirir o antes posible por parte da mencionada empresa Estudio Técnico Galego en coordinación co Servicio de Patrimonio e Contratación da Diputación da Coruña. Dicir, que claro que quen vai adquirir e logo habrá un proceso de donación, un proceso o que consideren, lóxicamente, os nosos técnicos e procederemos a seguir as órdenes. Pero as indicacións son propiamente da Diputación, polo tanto non é que Mónica Rodríguez, nin o equipo de goberno, nin o Concello de Vimianzo non queira adquirir. 2. Encargar a dita empresa a valoración dos terreos a adquirir desagregando, por unha banda, o custo dos terreos afectados polo plan sectorial elaborado pola Xunta de Galicia e, por outra banda, só as parcelas onde se ubican os dólmenes ou menires. E 3, dita valoración deberá establecer unha orde de prioridade na adquisición de terreos tendo en conta diferentes variables, entre elas a necesidade ou non de adquirir terreos para aparcadoiros ou o estado de conservación actual dos monumentos. Estas prioridades serán consensuadas cos concellos e cos técnicos da Diputación da Coruña. Dicir, con isto creo que concluyo que aquí non é a decisión nin a vontade do propio Concello. A vontade do Concello de Vimianzo é total e absoluta en poder adquirir. O que non podemos é, mellor, pois, anteriormente se podía ou había unha actitude de ir por libre, de tomar certas actitudes. Aquí, pois aquí o respeto institucional a unha, lóxicamente, neste caso a Diputación, vamos a seguir as súas órdenes e de antemán tamén quero agradecer por toda a labor de a Diputación, dende o seu presidente, o diputado, os diputados tanto de Patrimonio como de Cultura, que están pois, a traballar arreo para que pois, dentro desta Parque do Megalterismo pois, podamos camiñar e podamos adquirir estes terreos e proceder co cuidado e mantemento, lóxicamente, do que é o noso patrimonio. E agora, pois, por último, vamos a, se me permitides, a tratar pois o punto quizás un poquinho máis engorroso que nos toca a vivir e que, bueno, que a demagoxia ahora e parece que no último ano non preocupou, pero agora, pois nestes días, como estamos a 3-4 meses das eleccións, parece que nos ven todo o interese de preocuparnos polos veciños e veciñas de Vimianzo. E se alguén está preocupado polos veciños e veciñas de Vimianzo, dende logo é este goberno. Vou facer un pequeniño resumen que é, bueno, como se di que o anuncio que o Concello de Vimianzo foi notificado e porque non rexeitou o anuncio para o inicio deste procedimento. Bueno, primeiro, o Concello de Vimianzo non foi notificado. Conto con un informe do secretario que, aínda que fora notificado, non tendríamos a competencia nen a capacidade, nen nos ampara a legislación para poder suspender o procedimento. Pero tamén teño un informe do responsable de rexistro onde se di moi clariño que o Concello de Vimianzo non recibiu en ningún momento, non foi notificado dese anuncio, que o propio catastro pois, non ten por que facelo, e neste caso pois, tampouco o fixo. Este grupo de goberno, moi preocupado en febreiro de 2021, cando foi as primeiras noticias que tuvo polos propios veciños, escoitando os veciños, incluso pois, algún funcionario que tamén foi informado desta situación, nos pusemos a traballar arreo. É dicir, no momento que nos enteramos, o mesmo venres 11 de febreiro, xa solicitamos a catastro acceso a ese expediente ou ter conocimiento de por que se estaba a levar a cabo este procedimento. O 16 do 2 me recibe, neste caso, o xerente do catastro, o señor Benito. O 18 do 2 solicitamos o rexistro, 18 do 2 do 22, solicitamos o rexistro do catastro que inste, que nos informe de quen instou este expediente. O mesmo 18 do 2 nos responde catastro, así teño aquí, acompáñame a documentación donde o propio catastro me informa e me certifica que o iniciaron de oficio. Vista, despois do asesoramento desa reunión, como dixen antes, co Benito acompañado dos técnicos municipais e do abogado deste Concello, vendo e tratando de asesorarse para ver como podo defender os meus veciños e poder evitar esta carga que lle estaba vindo, e non, dende logo, no momento máis ideal. Isto nunca sería ideal para vir, sin lugar a duda, pero nestes momentos creo que moito menos, conocendo a legislación, pois
pusémonos a traballar. Posibilidades, pois, traballamos de maneira inmediata de contratar, formalizar un contrato menor para poder dispoñer de maneira inmediata. O día 21 formalizamos ese contrato menor e o día 22 inician os técnicos ese asesoramento, como todos e todas vós sabedes, nesa Casa Cultura, con cita previa atendendo a máis de 5.000 solicitudes para poder asesorar e ver, sobre todo, tamén quero decir, despois de ter constancia do erro, porque este procedemento, que quero dicir procedemento, quero chamar polo seu nome, procedemento simplificado de valoración colectiva, que nada ten que ver co que este Concello pasou no 2016. Dicir, este procedemento no que estamos inmersos nestes momentos é, digamos, o catastro dar de alta esos núcleos, é dicir, esos terreos, clasificar o que o Concello nesas normas subsidiarias de urbanismo que aprobou no ano 94, catastro está nestes momentos dando de alta o que clasificou o Concello en urbanismo entre urbano e rústico. Algo que o catastro pudo facer en calquer momento. Pois tocounos agora, según me informan 7 concellos da provincia da Coruña, estamos inmersos no mismo. Dende o ano 94 puxo ou pudo facer en calquer momento. Ten a competencia, a legislación o ampara, e o Concello de Vimianzo, desgraciadamente, nin pode suspender, nin aplazar, nin facerse, neste caso, nin suspender, nin aplazar, nin evitalo, que nos gustaría, calquera dos que estamos nesta mesa, dende logo nos gustaría, por moitos motivos, por non cargarlle, pois, lóxicamente, estas liquidacións que están vindo aos nosos veciños, que para nós é moi desagradable, porque decía antes, en calquer momento, pero máis agora, pero sobre todo porque somos conscientes dos erros que hai. Isto, o catastro no 2020, cando saca ese anuncio que o Concello de Vimianzo, pois podemos ver o BOP, o DOGA, o BOE, pero que non podemos estar vendo os anuncios que salca o catastro. E se non nos notifica, que entendo que nos debería notificar, que entendo que, polo menos, esa empresa que no seu momento, cando o catastro licita para que unha empresa dea de alta ese catálogo de terrenos entre urbana e o rústico que ten o noso Concello, pois debería esa empresa poñerse en contacto con nós. Desgraciadamente, nin o fixo, porque os nosos técnicos, o 28 do 2, remitiron a catastro, despois desa reunión que eu tuve con Benito, todos os nosos planos, todas esas normas digitalmente a catastro para que puderan facer esa revisión. Pero o normal sería que eso se fixera para que ese volcado entre os datos que tiña esa empresa e o que realmente era oficial por este Concello, que é polo que nos regimos as nosas normas de urbanismo, se fixeran adecuadamente, esa delimitación de núcleos fora a aceitada, que non o foi. E iso tamén, lóxicamente, é un problema máis para este procedimento que está sufrindo o Concello de Vimianzo. Xunto a isto, tamén quero manifestar que, sendo conocedora desto, no primer pleno ordinario, en febreiro, no pleno ordinario de febreiro de 2022, levamos un acordo para solicitar a catastro a suspensión ampliación do plazo para respostar, non unha ampliación para defender os veciños, non unha ampliación polo que quixéramos, sino unha ampliación porque éramos conocedores que estaban chegando miles de notificacións, que tamén se di que había colas na plaza do Concello, claro, porque esas notificacións, o sistema do catastro, que reitero, non temos competencia para modificalo, eran unhas cartas que chegaban aos nosos veciños e veciñas con uns códigos. Esos códigos había que descargalos para obter a propia notificación. Pois aquí, que tamén quero aproveitar un inciso neste momento, e agradecer a todos e a todas as traballadoras deste Concello que traballaron mañán e tarde para axudar e informar aos nosos veciños, a maiores, desos técnicos especializados na materia que tivemos na Casa Cultura. Esas colas desas cartas que os carteiros repartían nas casas e chegaban códigos, os veciños non sabían que lle estaba a dicir o catastro. Todos viñeron a esta casa consistorial e pusemos a disposición os veciños para facer ese trámite, que os veciños ou non poden, ou non teñen os medios, ou pois polo que sexa. E estivemos, unha vez máis, a disposición desos veciños e veciñas para descargar esa notificación e, a continuación, pedir cita e poder asesorarse e consultar e ver se esa notificación lle viña era aceitada ou non, dado as súas propiedades e correspondía cas normas correspondientes e aprobadas aquí no ano 94. Entón, creo que hai que deixar de tergiversar e hai que aclarar a que viñan as colas do que facía aquí a un método que utilizou o catastro que nada podemos impedir e o que tiña o servicio que da maneira máis inmediata puxo este Concello
a disposición na Casa Cultura é, sin lugar a dúda, pois pagado polas arcas municipais, pero creíamos que nese momento a prioridade era atender os nosos veciños e poder asesoralos e non metelos en máis cargas económicas a ter que pagar técnicos para poder informarse do que lle estaba a trasladar o catastro. Despois dese pleno, acordo por unanimidade de todos os presentes, e a acta así o di, acordamos solicitar eso e de maneira inmediata se remitiu ao catastro. O catastro 7.3 nos contesta que o que solicitamos dende a suspensión que solicitamos con ese acordo plenario é legalmente imposible. A legislación non nos ampara. Vale? O que sí nos aceptan é que se amplía o prazo dado a cantidade, non? Porque estamos falando que Vimianzo, 14 parroquias, 133 núcleos que tiñan unha delimitación entre urbano e rústico, unha delimitación de núcleo, pois lóxicamente estamos falando de moitas parcelas, de moitos terreos, e iso significaba moitísimos expedientes. Polo tanto, eles escoitaron a nosa petición e dentro do que nos ampara a legislación, pois nos ampliaron o prazo. Sigo dicindo que foi insuficiente e que a día de hoxe moitos desos recursos que se fixeron non están respostados. Polo tanto, onte, a vista que xa están chegando os seus recibos, esas liquidacións, e que detectamos aquí os nosos traballadores municipais que levan traballando arreo este ano e que non nos preocupa agora mesmo porque veñen as eleccións, creo que prova de feito está. E é sorprendente que a oposición en este ano non lle preocupara. Non temos a primeira suxerencia, non vimos ninguna proposta por parte deles, nin a varita máxica por parte de ningún membro da oposición en que isto cal podía ser a idea para que isto non ocurrira. Ninguén o dixo. E agora vimos tergiversando os artigos da propia lei, mezclando o artigo 30.2 do 32.2, que además vou a mencionar agora. Entón, en vista destos erros, en vista de que algún recurso todavía temos constancia que non foi resposto, volvemos onte a suspender, argumentando, expoñendo todos os antecedentes do que levamos vivindo dende febreiro do 2022, e volvemos. E onte, ademais, quero agradecer os membros, tanto os dous membros do Adiante Vimianzo que nos acompañaban como o Partido Popular, quero agradecer ese apoio unánime, pois puden expoñer toda a situación que ademais viña acompañada, como hoxe mesmo, pois da parte documental con informes que amparan o que estamos a contar hoxe aquí, e reitero o agradecemento a súa postura de entender e de estar do lado dos veciños, pero coa realidade. Non con medios non utilizando o Facebook con fantasmadas, nin tergiversando, nin engañando os veciños. Eu creo que debemos ser responsables na información que trasladamos. Eu brindo tamén a que eses novos candidatos que se presenten, a que estamos a disposición, calquera dos concelleiros, a informar, que é o noso deber, e se en algún momento tenden a man, que é o que voto de menos, sinceramente, voto de menos que non tendan a man a pensar nun Vimianzo mellor e a construir iso que buscamos. Non agora, 3 meses antes, a polemizar, porque non, a política, os nosos veciños non buscan. Levábamos, a verdad, que teño que decir, pois un tempo dende desa despedida do meu antecesor, que buscaba crispación, que buscaba pois ensuciar, desprestixiar. Pois levamos uns meses que quero agradecer a esos concelleiros que traballaron todos os do goberno e os da oposición en que Vimianzo crezca, en apoiar todos os proxectos para Vimianzo que mellore, para que Vimianzo crezca, evitar esas polémicas, pero parece que Novo Recadeiro está chegando para que volvamos a ensuciar Vimianzo. Pois non, este goberno vai a seguir. Estamos hoxe aquí para dar explicacións, para demostrar documentalmente o que faga falta e a partir de hoxe seguir traballando arreo. E un par de detalliños neste punto que quero, como onte dixen, non hai ningún artigo que diga que a lei exixe este procedimento simplificado de valores colectivo que se fai cada 10 anos. Non hai ningún artigo que o diga, non o digo eu, o digo o secretario municipal. Quero que quede claro que o Concello non foi notificado en ningún momento dese anuncio de xaneiro de 2020, nin do 21, nin do 22. Si foi enterado polos propios veciños en xaneiro de 2022.
Tamén quero facer mención á última noticia que sae facendo sobre un escrito do 1 de xullo do 19. Este goberno levaba 15 días. É certo que recibía unha carta do catastro donde di que se este ayuntamiento quere que se aplique o citado coeficiente de actualización. Artigo 32.2. Nada que ver co artigo 30.2 que é sobre este procedimento simplificado de valores colectiva. Nada ten que ver. Esa carta que non contestei porque se di expresamente que se estábamos interesados en modificar ese coeficiente de actualización, que o respondéramos e traía un anexo donde facelo. Entón, agora se di que non contestei a esta carta e por eso o catastro actuou de oficio. Non engañemos, señor candidato do Bloque Nacionalista, non engañe os veciños. Esta carta fala de coeficientes. O coeficiente, neste caso, quero aclarar que porque queren mezclar os coeficientes co que é o procedimento que estamos a vivir. A ponencia de valores deste Concello, a Vicente, é aprobada no ano 93. A Vicente non se cambiou. Este goberno tampouco solicitou cambiar ese coeficiente. Entón, por favor, non mezclemos o artículo 32.2, que nos fala dos coeficientes, a día de hoxe demostrado está que sigue igual, que este procedimento simplificado que estamos ahora mesmo en curso non está aplicando nada en relación a iso. Aclarar tamén que a revisión catastral que se di vulgarmente do ano 16 foi para actualizar esas edificacións, esas construcións, que é un procedimento que está regulado na lei de catastro que non ten nada que ver co que estamos a vivir, son dous procedimentos totalmente distintos. Entón, eu pídolle tamén, quero aclarar que o tipo de gravamen que ten este Concello na urbana e na rústica, no 2008 aprobado nesa ordenanza, foi na ordenanza fiscal número 8 que ten este Concello, dende o 2008 era do 0,45, vale? Dende o 2 do 4 do 16, gobernando o señor Antelo, foi el que na subiu, é dicir, en 8 anos non fixo nada, pero sí que fixo subir a IBI, porque dos bens inmobles urbanos pasou do 0,45 ao 0,50. O día que me reunín co señor Benito acompañado dos técnicos municipais, eu puxen encima da mesa poder baixar este coeficiente. O que este goberno non subiu, propuxen. Se fixéramos esa reducción, sería aplicable ao ano seguinte. De nada valdría aos anos do que están recibindo os nosos veciños desas liquidacións dos 4 últimos, que desgraciadamente nada podo facer, porque a lei tributaria, eu tamén nos informamos e poderíamos soltar un aplazamento, poder que estas liquidacións foran de outra maneira, pero a lei tributaria non temos a competencia para poder modificala e non nos axuda para poder, neste caso, facer un fraccionamento, poder que os pagos non foran agora e non foran tan cargosos para os nosos veciños. Este goberno tamén se preocupou de, chegado a ese momento, pudéramos facelo e tampouco se nos permitiu. Entón, para dar xa un pouco, e disculpade que a mellor neste punto me excedín e me enrollei ao mellor un pouquiño, pero quixera que dado esas informacións, de verdad que nos doi moitísimo, moitísimo que se engañen os nosos veciños. Como equipo humano temos erros, podemos telo en calquer momento, pero non vamos a permitir que nadie engane os nosos veciños e nós tampouco vamos a facer. Levamos 3 anos e medio traballando, seguiremos traballando e non queremos que se ensucie, que se dé unha información tergiversando incluso a propia lei. Se non coñecen o procedimento administrativo, todos os trámites administrativos para aprobar unha subvención e etc., estamos a disposición. Pero, dende logo, se non coñecen, que se informen. E se o están facendo a mala fe ou teledirigido por algún expolítico frustrado, eu creo que xa o pobo demostrou o que quería. O pobo non quere expropiacións, o pobo quere diálogo, o pobo quere as portas abertas. Entón, non vale de nada encher o Facebook con imaxes de catastrazo. Iso alónsase da realidade, do que podemos este goberno probar. É difícil desfacer o que estamos a facer. Queremos traballar arreo por Vimianzo, entón non vamos a permitir que nin o BNG, ningún outro partido político permitan desprestixiar e volver a poñer a Vimianzo no mundo crítico en procedimentos judiciais. Non estamos dispostos e eu creo que o noso traballo en ese sentido queda claro. Aquí queda claro que de adiante nada.
non? Isto, non sei xa se é adiante, se é Bloque Nacionalista Galego, porque, bueno, mismo onte no pleno cada un fala de distinta postura, nos últimos medios vemos que era o mismo, entonces, bueno, eu creo que son o antelismo máis rancio que non busca que mellore Vimianzo, buscan que perda Vimianzo, que perda Mónica Rodríguez. Entón, para xa rematar, agradecemos hasta o día de hoxe os membros desta corporación, os grupos da oposición que deixaron traballar, que de verdade demostraron que queren que Vimianzo camiñe. Tamén quero reiterar o agradecemento a todos os traballadores e traballadoras deste Concello, tanto no do catastro como nos outros puntos. Detrás desto hai moito traballo que non se ve, pero teño que reconocer e agradecer ese traballo continuo día a día destos traballadores para que este equipo de goberno poda seguir construindo Vimianzo. Polo tanto, este goberno que tamén quero aproveitar o agradecemento aos meus compañeros e a falta de ausencia do meu compañeiro Mario Andújar, que estamos a traballar en positivo para construir Vimianzo, para preocuparnos polas 14 parroquias, cas portas abertas, co diálogo en calquer lugar, pero sempre dunha maneira construtiva. E non queremos retroceder, queremos camiñar, traballar en positivo e presumir donde sexa, no lugar que sexa, por un Vimianzo mellor. Moitísimas gracias, estou a vosa disposición, estamos a vosa disposición para calquer consulta que o mellor non a trasladei da mellor maneira. Gracias.